Queríamos lo primeiro, desde a asociación, pedir... Esta campaña demostrou as totais e absolutas debilidades do goberno Feijóo. O señor Feijóo, ao longo desta campaña electoral, renunciou por completo a defender o seu balance de xestión, porque non ten un balance de xestión presentable que presentar, renunciou a formular ningunha proposta. Eu desde logo non lle escoitei ningunha proposta o señor Feijóo nestes 15 días de campaña, porque non ten nada novo que ofrecer. Creo que o señor Feijóo o único que sabe facer é recortes, e como os datos demostraron, os recortes non é xa que o único que fixesen fose agravar a crise económica no noso país, sino que nin siquiera serviron para o que foi a bandeira da súa xestión, a austeridade, o equilibrio das contas públicas, porque as contas públicas do noso país están total e absolutamente desequilibradas, e tendo en conta esas debilidades do señor Feijóo, o señor Feijóo pois baseou toda a súa campaña en facer de oposición da oposición e en intentar vender a falsa imaxe de que se o Partido Popular non retén maioría absoluta, o que se aveciña é unha situación caótica. Bueno, e creo sinceramente que o Bloque Nacionalista Galego sí que fixo unha campaña propositiva, por suposto, como en todo confronto político democrático, pois toda a campaña de toda a organización política tamén está centrada na crítica aos seus oponentes, pero creo que a sociedade galega puido percibir ao longo desta campaña que o BNG tiña propostas moi ben fundamentadas, propostas moi ben argumentadas e propostas que claramente marcan un cambio de rumbo na orientación das políticas do noso país, ao servizo dos intereses das maiorías sociais, ao servizo dos intereses de Galiza. Eu, a outros candidatos, é que non lle escoitei facer propostas, algúns sí que fixo promesas, pero non propostas, e en cambio o Bloque Nacionalista Galego fixo unha campaña explicando o seu proxecto, explicando o seu programa, e creo que con propostas fortes, contundentes, no bo sentido da palabra, en canto a reorientar as políticas públicas para que realmente sirvan á cidadanía. Creo que as eleccións están total e absolutamente abertas, que se van xogar por un puñado de votos, existe un descontento mayoritario que se pode palpar claramente na rúa que as políticas do Partido Popular, existe un desexo de cambio na maioría da sociedade galega, e estou total e absolutamente convencido de que se hai unha participación, un nivel de participación razonable, o Partido Popular vai perder as eleccións. Por eso a estrategia do Partido Popular ao longo desta campaña foi, en primeiro lugar, intentar desmobilizar o voto daqueles cidadáns que desexan realmente un cambio, facendo ver que non había nada en xogo, que o Partido Popular tiña claramente asegurado reter a maioría absoluta, e creo que esa estrategia tivo tamén outro complemento, que intentar fraccionar, dividir o voto, porque eso lle permite ter máis facilidades para reter a maioría absoluta. E o que é máis importante, non simplemente que o Partido Popular perda as eleccións, sino que ese novo escenario permita que en Galiza se aposte por políticas distintas, por políticas diferentes, políticas que claramente marquen un cambio de rumbo. Eu simplemente o pronóstico que fago é que o Bloque Nacionalista Galego vai mellorar as súas posicións, vai reforzar a súa posición política, e o Partido Popular vai perder a maioría absoluta. Ahora, que fago un pronóstico de reparto de escaños, creo que sería moi aventurado, porque hai moitos factores que poden incidir pois no que o reparto concreto de escaños, pero estou convencido que o BNG vai mellorar a súa posición e que o Partido Popular vai perder a maioría absoluta. Cada medio de comunicación ten unha liña informativa conforme ao seu ideario e conforme os intereses do seu capital accionarial. Eso é algo que respeto e respetarei sempre. Eu o que considero que a principal responsabilidade dun goberno galego, en primeiro lugar, é incidir nos medios de comunicación públicos para que cumplan a súa función social constitutiva. Creo que é evidente que a Radio Televisión de Galiza
foi total e absolutamente instrumentalizada polo Partido Popular, que é un medio de comunicación que carece da máis mínima objetividade informativa e que ten un claro sesgo partidista. Polo tanto, considero básico para a calidade da democracia en Galiza que a Radio Televisión Pública Galega non sexa unha televisión gubernamental, sexa unha televisión e unha radio que asegure unha información veraz, contrastada e totalmente respetuosa co pluralismo político e social existente en Galiza, e creo que é indispensable que desempeñe o seu papel fundacional, porque Galiza ten unha radio televisión pública, así foi establecido desde o principio na propia lei constitutiva da mesma, porque necesita medios de comunicación público que contribúan á normalización do idioma galego, contribúan á divulgación e normalización da nosa cultura, contribúan a que Galiza teña un espacio propio de comunicación e mesmo que sirvan de motor para unha importante industria audiovisual que ten que ser tamén un piar fundamental do crecemento de Galiza. E con respecto aos medios de comunicación privados, eu o único que podo manifestar é respeto. Eso sí, considero que calquer tipo de axuda pública aos medios de comunicación privados debe de rexirse por criterios de transparencia, polo tanto, debe de estar sometido a un estricto control parlamentario. Hai que evitar calquer tentación de uso das axudas públicas aos medios de comunicación privados para intentar condicionar a súa liña informativa e, polo tanto, para facelos dependentes do partido de goberno de turno. A partir do luns estou total e absolutamente convencido de que se abrirá un novo escenario en Galiza, donde, por tanto, o BNG entablará diálogo con outras forzas políticas para estudar a posibilidade de conformar un novo goberno, con unhas liñas vermellas que o BNG ten perfectamente claro que non traspasará. Nós non vamos a permitir que o Partido Popular goberne se perde a maioría absoluta, como estamos convencidos de que vai perder, pero calquer goberno que se conforme en Galiza e que conte ca participación do BNG ten que ser un goberno que plante cara aos recortes, ten que ser un goberno que aposte por políticas decididas de impulso á economía productiva do país para xerar emprego en Galiza, ten que ser un goberno que teña como prioridade a defensa e o afortalamento dos servicios públicos e as políticas sociais frente aos recortes do BP, ten que ser un goberno con medidas conducentes a profundizar, a mellorar a calidade da democracia en Galicia, e ten que ser un goberno que aposte decididamente por reforzar o autogoberno galego, por blindalo das continuas invasións competenciais por parte do goberno central, porque é unha ferramenta imprescindible para o pobo galego para facer posibles esas políticas que acabo de mencionar. Por lo tanto, nese escenario, o BNG, o que podedes ter a seguridade que non vai entrar en ninguna negociación que consiste en pelexarse por consellerías, en pelexarse por protagonismos, sino que o básico, o fundamental, vai ser un programa que marque un claro cambio de rumbo, porque nos apostamos por un goberno cercano, un goberno comprometido coa xente, un goberno que debe de ser austero en todo no que realmente hai que ser austero, pero que teña claro que hai que cambiar as prioridades na orientación das políticas públicas en Galiza. O BNG está aberto a dialogar con calquer forza política que aposte por un cambio de rumbo en Galiza. Hai forzas políticas que a priori excluímos porque están nas nosas antípodas políticas, como o partido do señor Mario Conde, como o UPyD. Eu estou total e absolutamente convencido de que se o Partido Popular perde a maioría absoluta e tivera a oportunidade de completar esa maioría negociando con UPyD e con Mario Conde, no caso de que esas forzas obtiveran representación, que o iba a facer, o BNG exclúe esas forzas políticas porque está nas súas antípodas
nas súas antípodas, excluídas esas forzas políticas que están nesas antípodas, estamos dispostos a dialogar con todas as forzas políticas que queiran un cambio de rumbo, pero sempre tendo claro que ten que ser cun programa que marque un cambio de dirección. O BNG non vai que facer, xa que cita esa forza política, o que fixo Izquierda Unida en Extremadura, de permitir cos seus votos que goberna o Partido Popular en Extremadura, pero tampouco vamos a facer o que fixo tamén esa forza política en Extremadura, en Andalucía, conformar un goberno para logo aplicar recortes antisociais. As liñas vermellas que non vamos a traspasar, témolas perfectamente claras. Galiza necesita un goberno galego que sexa un dique en Galiza as consecuencias dese rescate. Porque ese rescate non vai ser un rescate ao Estado español, vai ser un rescate á banca privada española e un rescate á banca privada alemana e francesa para asegurar que a banca española lle devolva á banca privada alemana e francesa todo o que lle debe, non? E para asegurar pagar as débedas da banca, ese rescate vai estar condicionado a uns recortes, unhas facturas en forma de recortes antisociais terribles para a sociedade. Por iso o Bloque Nacionalista Galego plantexa que a estrategia ten que ser outra, que hai que cuestionar a nivel de Estado a débeda a pagar, determinar cal é lexítima e cal non, cal é unha débeda contraída pola banca privada, fruto das súas prácticas total e absolutamente especulativas, da cal non ten por que responder o Estado español, porque os intereses dos cidadáns están por riba da banca privada, e hai que renegociar tamén esa débeda. Por lo tanto, BNG aposta tamén a nivel de Estado por unha estrategia radicalmente distinta, e se producise ese rescate que vai abocar o Estado español a unha situación como a da Grecia e a Portugal, para Galiza é máis importante aínda ter un goberno en Galiza que sexa un dique de contención contra as consecuencias desas políticas. Pero que o sistema só se pode cambiar paso a paso, entre outras cousas, desde os poderes públicos, establecendo outras prioridades e apostando por un cambio de rumbo. O Bloque Nacionalista Galego, por exemplo, está facendo moito fincapé nesta campaña na necesidade de que Galiza teña capacidade de decisión real, dereito a decidir sobre os seus propios asuntos. Para iso, a corto plazo, estamos a falar de 4 anos, estamos a falar da vindeira legislatura. Hai unha serie de medidas que permitirían avanzar nesa dirección e que en sí mesmo non significarían un cambio de modelo. Defender as competencias que ten Galiza, porque continua e sistemática invasión competencial por parte do Estado que está desproveendo de contido político real as competencias que ten Galiza, reclamar novas competencias, reclamar o dereito de Galiza a participar directamente na Unión Europea cando se tratan asuntos que afecten as nosas competencias ou intereses vitais. Eso significa avanzar nunha dirección de máis capacidade de dereito para decidir para Galiza, pero non significa un cambio de sistema, pero o BNG se plantexa como horizonte ir máis alá, que o pobo galego teña plena capacidade de decisión sobre os seus propios asuntos e poda establecer as relacións co resto dos povos do Estado en términos de igualdade, en términos de cooperación. Eso, por exemplo, conlevaría unha reforma do marco constitucional, conlevaría un novo marco xurídico político no Estado español. E nós temos esa vontade, pero só se pode avanzar nesa dirección dando pasos adiante. O primeiro que hai que facer é adoptar medidas que concentren, que permitan eliminar gasto supérfluo, gasto improductivo, para concentrar todos os esforzos no que realmente é prioritario para a sociedade nestes momentos. Entón, eu teño manifestado que unha das primeiras medidas ten que ser claramente paralizar definitivamente a cidade da cultura, ten que ser facer un estudo de todas as infraestructuras de transporte terrestre
pendientes de execución dependentes da Xunta de Galicia para decretar unha moratoria sobre todas aquelas que realmente non sexan urxentes e que non teñan un impacto positivo na reactivación da economía e da xeración de emprego. Por lo tanto, estas teñen que ser medidas inmediatas para concentrar todos os recursos na atención ao que teñen que ser realmente as prioridades sociais. E en relación con isto tamén acometer naquelo que é competencia da comunidade autónoma unha reforma fiscal para elevar a presión fiscal sobre que máis ten e, polo tanto, ter recursos para atender o que son, desde o noso punto de vista, as políticas básicas. Nese sentido, temos feito propostas en materia fiscais que están incorporadas ao noso programa, como mellorar a progresividade sobre as rendas altas na tarifa autonómica do IRPF, mellorar a progresividade no imposto do patrimonio, establecer unha imposición de carácter medioambiental que obriga a pagar máis as empresas que contaminan, eliminar a bonificación fiscal establecida polo señor Feijóo para a adquisición de segunda vivenda, nun contexto no que hai tanta xente que se está quedando sin vivenda habitual por non poder pagar a hipoteca e que inda por riba se queda sin vivenda habitual e ten que seguir pagando a hipoteca porque non está admitida a dación en pago, pese a que o BNG o defendeu incluso en forma de proposición de lei reiteradamente no Congreso dos Diputados, pois é impúdico que en cambio se bonifique fiscalmente a adquisición dunha segunda vivenda cando eso non é unha necesidade social, non é unha necesidade imperiosa. Polo tanto, o primeiro que faremos será medidas de aforro naquelo que si é gasto prescindible e medidas en materia fiscal que permitan obter máis ingresos para atender as políticas básicas. Temos propostas en materia fiscal moito máis ambiciosas, pero que requiren reformas a nivel de Estado ou requiren unha negociación co Goberno do Estado e, polo tanto, non poden ser de aplicación inmediata, inda que o BNG ten a vontade política, lóxicamente, de impulsalas. O terrorismo e incitar tamén a violación das mulleres. Eso é terrorismo, non? Decir que as leis son como as mulleres están para ser violadas, eso é incitación ao terrorismo contra as mulleres. E eu, como sabedes, fixen emplazamentos continuos ao longo desta campaña ao señor Feijóo a que expulsase a ese señor do Partido Popular, porque o que dixo é dunha gravedade extrema. E o señor Feijóo deu a calada por resposta. Deu a calada por resposta no debate e deu a calada por resposta ao longo da campaña pese a eses emplazamentos continuos. Quero recordar que o señor Castelao Bragaña é militante do Partido Popular de Galicia, o señor Feijóo é o presidente do Partido Popular de Galicia, polo tanto, é o que ten a competencia para iniciar os trámites e expulsalo do seu partido. Polo tanto, se ainda non o fixo, será que no fondo ampara as manifestacións feitas por ese señor. Eu non contemplo esa hipótese, pero de producirse iso, traballaremos desde a oposición para facer posible a alternativa ao Partido Popular que vai seguir necesitando este país, con total enerxía e con total disposición, como fixo sempre o BNG.